cales ían ser os resultados da intensificación da política de exclusión do galego. A competencia da Xunta, onde a Xunta de Galiza pode actuar, é precisamente no espazo público de onde expulsou o galego. O que precisamos é que haxa compromiso por parte dos poderes públicos. En todo caso, se a Xunta ten algún inconveniente en que podamos vivir en galego en Galiza, pois tamén que o manifeste. Só pedimos que o galego estea en todo e para todo e que toda persoa que queira vivir en galego poida facelo sabendo que conta co amparo das leis e das institucións. Que acabamos de presentar uns puntos mínimos no que ten que estar baseada a actuación pola lingua nun período ata o ano 2027 e cunha serie de medidas urxentes para implementar, como di a propia palabra, con absoluta urxencia. A saúde do galego é crítica. Os datos publicados esta sexta-feira polo Instituto Galego de Estatística, o IGE, referidos ao coñecemento e uso do galego en 2023, sinalan que 29,6% de residentes na Galiza falan sempre en español. Porén, esta cifra era en 2008 de 20,2%, en 2013 de 26,2% e en 2018 de 24,4%. Malia a lixeira recuperación de galego falantes entre 2008 e 2013, os datos avanzan un incremento de usuarios e usuarias do español de máis de 9 puntos nun período de só 15 anos. 53,6% da poboación de entre 5 e 14 anos e 43% da faixa de entre 15 e 29 anos afirma expresarse sempre español, 24,1 e 17,6 puntos máis respectivamente que en 2008. Pola contra, só 7% da poboación entre 5 e 14 anos asegura falar sempre en galego, chegando esta cifra a 11,9% para as persoas entre 15 e 29 anos, o que representa un descenso respectivamente de máis de 8 e 6 puntos en relación ao exercicio 2008, o último ano completo do goberno de coalición entre PSDG e o BNG na Xunta de Galiza. A situación do idioma é particularmente difícil entre a mocidade. Segundo os datos fornecidos polo IGE, 70.891 mozos e mozas entre 5 e 14 anos, isto é, case unha terceira parte desa faixa de idade, recoñeceron en 2023 a súa imposibilidade para expresarse nesa lingua. A cifra representa un incremento de máis de 110% en relación a 2008, cando 33.600 rapaces e rapazas menores de 15 anos, o 16% das persoas incluídas nesa faixa de idade, responderon non ser quen de falar en galego. As cifras inciden no papel decisivo xogado pola escola na mudanza do galego polo español nas idades temperás, en liña co manifestado por estudos anteriores da Mesa pola Normalización Lingüística e pola Real Academia Galega. Neste punto, os números presentados polo IGE destacan que 3,4% reciben todas as aulas en español, 26% reciben as aulas maioritariamente en español, máis do 56% reciben o mesmo número de aulas en español en galego, 12,9% reciben máis aulas en galego que español e só 3,4% reciben todas as aulas en galego. Os datos achegados polo IGE correspóndense con persoas escolarizadas dende a entrada en vigor en 2010 do decreto do plurilingüismo imposto pola Xunta da Galiza. A citada norma proíbe a existencia de liñas públicas de ensino íntegro en galego, ademais de impartir as aulas de matemáticas en galego na etapa de educación primaria e de mates, física e química e tecnoloxía na educación secundaria. A Xunta da Galiza recoñeceu a caída do número de galegofalantes e o avance de usos do español, un proceso que se veu acelerado nestes últimos 5 anos. A este respecto, o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, asegurou que a poboación procedente do exterior chegada a Galiza nos últimos anos é un dato moi importante que inflúe directamente no incremento de castelán falantes. García volveu defender o modelo lingüístico aplicado polo goberno galego. A pesar do retroceso nos usos do idioma, nesta dirección apuntou que os datos constatan que a situación sociolingüística da Galiza é dinámica e está en permanente evolución, mantendo un elevado coñecemento da lingua galega por parte dunha sociedade bilingüe
que conviven os dous idiomas cooficiais nun territorio cun modelo que, segundo García, non xera conflictos. A Mesa pola Normalización Lingüística amosouse moi preocupada polas cifras ofrecidas polo IGE. Maceira, o seu presidente, indicou que son estes datos indicativos da situación de emerxencia lingüística extrema do galego cun nivel de descoñecemento entre a mocidade máximos históricos. Na mesma orientación, desvelou que en menos de 15 anos pasouse de 23% que asegura saber pouco ou nada de galego ao 32,4%. En menores de 29 anos pasouse do 9,84% do 2018 a 15,48% 2023. Maceira apuntou que estamos a falar da primeira xeración completa que padece as consecuencias do decreto de 2010 contra o galego e responsabilizou as políticas lingüísticas do goberno galego do retroceso do idioma. Neste punto, significou que o sistema educativo debe garantir por lei que a totalidade das persoas residentes no país nacidos ou non na Galiza o coñecemento do galego e estes datos manifestan que só garanten o uso do español. O coordinador do Seminario de Sociolingüística e vicesecretario da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo, advertiu pola súa banda unha deriva cara a extinción da lingua do país e reparou que é a primeira vez na historia que nunha enquisa destas características o galego ten unha porcentaxe de falantes habituais inferior ao castelán. Nesta liña incidiu que desde 2003 o monolingüismo en castelán incrementouse nese lapso de tempo en case 10 puntos. Monteagudo expresou por último a súa preocupación pola caída de usos do galego entre a mocidade e avanzou que á vista das devanditas cifras nun par de décadas probablemente deixaría de haber galegofalantes menores de 15 anos e a decadencia do galego tornaríase irreversible. Isto é o que escribía Xacobe Ferreiro en Nós Diario o 11 de outubro pasado baixo o título Radiografía dos datos do IGE, así caeu a mínimos históricos o uso do galego. Este título, despois de que o IGE, como dicimos e vimos de referir, publicou nestes últimos días de outubro uns datos sobre o coñecemento e uso do galego procedentes dun estudo elaborados a partir de máis de 9.000 enquisas. As cifras certifican unha caída de galegofalantes entre a mocidade, unha caída bastante significativa, e sitúan por primeira vez en máis de 1000 anos o español como lingua máis falada habitualmente no país. Hola, hola, que tal? Como vai a cousa? Aquí estades no voso Galiportus, eu son Germán. Germán esteve dun germano a portuguesa e hoxe, como vedes, toca falar de lingua en clave galega, toca falar de cuestións que son duras, pero que son reais, falar de retroceso e de como revertirmos esta situación co galego. Falámolo agora xa cos protagonistas. Aquí estades nun novo episodio Galiportus, como dicimos hoxe falando de lingua, estades en Radio Ariz no 107.2 da FM, tamén nas plataformas en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast, en Podgalego, sexa cal for o modo en que vos conectades co Galiportus. Graciñas, obrigado por estardes aí máis unha vez. Hoxe falamos, como dicimos, dunha emerxencia lingüística, escoitabades a Marcos Maceira, que xa se pasou polos estudios da radio en anteriores momentos, falou connosco sobre a normalización lingüística. Hoxe aproveitamos tamén para falar con xentiña da Mesa pola Normalización Lingüística e para falar tamén dun libro en concreto, Liberdade para o Galego. Está connosco xa, agardando, agradecemos a súa espera, a súa paciencia, a súa colaboración. Está connosco Elsa Quintas, desde Vigo, vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística, a que lle agradecemos a súa presenza, como dicimos, no Galiportus. Ela é abogada por necesidade, é escritora, é activista lingüística. Moi boas, Elsa. Hola, bo día.
Graciñas digo por participar, por estar aí connosco. O primeiro, vamos facer un pouquiño dúas tandas, digamos, dúas partes na entrevista. Agora vamos co libro que nos interesa moitísimo, pero antes de nada é un pouco a raíz do que acabamos de escoitar. Vemos que hai unha convocatoria nacional pola lingua de parte de Queremos Galego para o domingo 17 de novembro. O galego ten futuro, mudemos de rumbo. Que valoración facedes desde a Mesa pola Normalización Lingüística destes datos que acabamos de escoitar, destes datos supostamente ou bastante catastróficos que nos achega o IGE? Sí, os datos son efectivamente para alarmarse. Tamén é certo que non é ninguna novidade na medida en que a Mesa pola Normalización Lingüística, sen ter estes datos na man, percibía cal podía ser o desenlace deste fatídico decreto 79/2010, mal chamado do plurilingüismo, que o que fixo foi apartar o galego do ensino. Nós xa percibíamos que con estas medidas, dada a situación naquel momento, no 2010, da lingua galega, percibíamos que esa imposición do castellano nas aulas tería como consecuencia estes resultados que sabemos, e chamanos a atención porque o mesmo decreto que contiña unha fase de avaliación para comprobar cal ian sendo os resultados, eses resultados, cando menos, non se fixeron públicos. Ignoramos se a Consellería de Educación levaba a cabo esas comprobacións, como requería, como exixía o decreto, mais o certo é que nunca se fixeron públicos, e, polo tanto, nós, dende a Mesa, valoramos que iso xa se vía vir, non nos pilla por sorpresa. Lamentablemente, isto xa pode revertirse con vontade política, mas vemos que lamentablemente parece que non vai a vela, que continúa todo igual, no sentido, percibimos xa que medidas que se están tomando hoxe en día van no mesmo camiño. Entón, compre un mudar de rumbo, como pide a plataforma Queremos Galego, da que fai parte a Mesa pola Normalización Lingüística, pide que mudemos de rumbo e que se tomen unhas medidas que permitan cambiar esta situación. Cales poden ser esas medidas, Elsa, para os próximos anos? Un resumen, unhas medidas, un esbozo? Hai moito que facer. Un resumo levaríanos moito tempo, mas vou dar as claves dende o que eu particularmente considero fundamental. No ensino, derrogar ese decreto de 79/2010 e facer posible que as materias que nestes momentos están prohibidas, como matemáticas, física e química, tecnoloxía, as de ciencias, se poidan impartir en galego como xa se viña facendo, porque é a primeira vez que se prohíben nas aulas a impartición en galego de materias. Isto é algo que sucedeu por primeira vez no 2010 e con estas consecuencias que estamos a ver. E despois, na esfera pública, hai tanto que facer na administración pública, facer posible que todos os procedementos se materialicen en galego, se tramiten en galego, a atención pública en galego, facela posible cunha oferta positiva nos mostradores, nos lugares nos que se atende o público en galego, a chegar en definitiva e levar a iniciativa do galego en primeiro lugar ao cidadán. Facelo posible en todos os mostradores, tanto no oral como na escrita. E despois, por exemplo, na Administración de Xustiza, que eu coñezo moi ben por ser abogada, que por exemplo, se capacite aos xuíces e que non sexa un mérito para acceder á función judicial, que non sexa só mérito, senón que sexa un requisito. E tamén que se poñan os recursos materiais, porque nos xulgados constanos, nas oficinas judiciais constanos que traballan con moi poucos recursos en galego, nomeadamente o programa informático Minerva Nox, que está íntegramente en castellano e que non permite os formularios con todo materiais, modelos, formularios, como digo, que usan habitualmente os funcionarios nas oficinas judiciais, que estea en galego, que se permita que ese programa se introduza
se poña a disposición destes funcionarios a aplicación Minerva Nox tamén en galego, en igual de condicións que xa o dispoñen en castellano, porque ben é certo que cada vez que demandamos que o procedimento se tramite en galego, teñen dificultades ata o extremo de que prácticamente as disposicións, as diligencias de ordenación, aos autos e as sentenzas o que nos veñen dicindo é que teñen que redactalas en galego nun procesador de textos e despois volcala ao Minerva Nox. E isto é algo que é inasumible dada a carga de traballo dun xulgado. Non podemos exixirlle aos funcionarios que fagan e que sustitúan eles o que lle corresponde aos poderes públicos, concretamente a Consellería de Xustiza, que é a que ten competencia para dotar de medios e de recursos aos xulgados en galego, e exixirlle aos funcionarios que fagan eles con ese sacrificio persoal, con ese traballo e ese esforzo. Non lles é exixible a eles, senón a quen os dirixe, que é de quen dependen, que é a Consellería de Xustiza. E outras moitísimas cousas, os medios de comunicación, como sabemos, hai nada máis que un que se publica en galego, que o Nós Diario, que carece de axudas, e algo que chama moitísimo a atención. Como é posible que nada máis que ir aos quiosques e poidamos comprar un medio de comunicación, un xornal en galego, e que este, ademais, careza non teña acceso a subvencións. E a seguir por que o Sergas non ten a disposición das persoas que necesitan os consentimentos informados en galego. En definitiva, do que se trata, e é algo que pode facer os poderes públicos, para iso teñen competencias, de poñer a disposición da xente todo tipo de materiais de recursos en galego, e sempre con esa oferta positiva en galego, tomar a iniciativa. E vemos tamén como os nosos cativos, por exemplo, non poden sociabilizar en galego. Todo isto derivado, en boa medida, deste ensino no que o galego está ausente, e tamén que carecen de xogos, de xoguetes e de videoxogos. En definitiva, o que pedimos é que se faga posible que a nosa vida se poida desenvolver as 24 horas en galego, que a xente sinta que é útil vivir en galego, porque se non temos espazos nos que relacionarnos en galego, se non temos materiais cos que relacionarnos en galego, poder desenvolver as nosas tarefas diarias en galego, o galego, obviamente, carecerá de utilidade, polo tanto, a xente non o usará. E diso se trata, de facilitar as cousas para que a xente, para que nós, galegofalantes, podamos usar o galego con total normalidade, como o está facendo agora mesmo un señor en Murcia, en castellano, ou un señor en Madrid. Non pedimos nada máis que iso, poder traballar e facer as nosas, vivir as 24 horas en galego. Un pouco en referencia ao decreto do 2010, Por que fixo tanto mal este decreto? Un pouco xa comentache, a cuestión das materias prohibidas, e crees que por primeira vez despois destes datos do IGE, Elsa, podemos estar ante un cambio de rumbo? É dicir, a Xunta pode estar aberta ao cambio a pesar da súa maioría absoluta? Pensas que estes datos que van mover conciencias ou que vai haber outra vez un certo inmobilismo? Como son unha persoa optimista, eu creo que debería haber cambios, que debería percibirse que hai unha preocupación na sociedade. E hai estudos que indican así, dicir, aínda que non se use, a sociedade é favorable ao uso do galego. E aí vémolo tamén en casos que temos percibido tamén nos datos do IGE do 2018, como había nais e pais que apostaban por proxectar o galego nos seus fillos. Nais e pais, familias que normalmente se recoñecían que non eran galegofalantes, mas que ante a idea de ter un fillo ou unha filla querían transmitirlle a nosa lingua. E, polo tanto, aí hai un dato de esperanza. E dicíamos isto porque no 2018 ese dato incrementábase. Neste ano, con respecto ao 2023, os datos indicannos que isto se estanca. Non hai un crecemento. En canto ao decreto, que me preguntabas por que era tan lesivo, non fai falta máis que ver a carga lectiva que teñen hoxe en día, por exemplo, no tramo da ESO. Nós estudamos a carga lectiva en función da distribución e do que marca a lei, refirme ao LOMLOE e tamén ao que é o decreto, tendo en conta esa prohibición de impartir determinadas materias en galego,
no noso libro Liberdade para o Galego xa analizamos isto, e o que chegamos á conclusión é que ao longo de toda eso, o que veñen a ter un alumno na súa distribución semanal é 30 horas nada máis en galego, en castellano 55 horas, vemos como duplica prácticamente, de 30 a 55 pasa en castellano, e resérvase para outras linguas, probablemente sexa o inglés a mayoritaria, 16 horas semanais. É dicir, vemos unha diferenza, unha desvantaxe enorme nas horas nas que os activos, o alumnado está exposto ao galego, 30 horas en galego e 55 en castellano. Isto, obviamente, hai que analizarlo tamén dende o punto de vista do simbólico. O feito de prohibir as matemáticas e todas as ciencias en galego non é algo anecdótico. Hai unha vontade, e esa vontade, como sabemos, asimilar o galego ás humanidades cando o prestixio o teñen as ciencias hoxe en día, non? Cando vemos que o que importa, o peso real que teñen, o prestixio social que teñen as ciencias, as matemáticas, e en boa medida iso tamén contribúe a restarlle peso simbólico ao galego. Xa non falamos, como digo, só da carga lectiva, sino tamén o que se imparte en galego. Impártese e está prohibido que o profesorado imparta esas materias en galego, como digo, matemáticas, física, química e tecnoloxía. Co cal, a combinación é non fai máis que contribuir a uns prexuizos que xa existen sociais, que existen contra o galego, de carencia de utilidade, de que para que serve, non? Lamentablemente vemos que os poderes públicos, nomeadamente a Xunta de Galiza, non palía, senón que contribúe con ese decreto 79/2010 a ese desprestixio da lingua galega entre a sociedade e, nomeadamente, entre os alumnos. Se non se transmite unha idea de utilidade de que o galego serve, o que está callando a idea de que o galego non serve. Por lo tanto, iso é o que hai que mudar, compre vontade política para facer unha mudanza de todo tipo de políticas lingüísticas. E para iso hai que ter unha sensibilidade e unha consciencia de que algo vai mal, de que estes datos non como len, como cando menos expoñen determinados políticos, din que todo vai ben e que consonte ao que esperaban. Entón, que teñen, certamente, vamos camiño dunhas políticas lingüísticas lingüicidas, de acabar co galego. Daquela, se iso que pretenden, están facendo. Van ben, efectivamente, polo bo camiño. Sí, justamente no que comentas, Elsa, referíndonos a políticas lingüísticas, o máximo responsable, Valentín García, comentaba, como líamos na intro, non, que botándolle un pouquiño a culpa á poboación procedente do exterior desta situación, non, botando balóns fora e constatando, el dicía, unha situación sociolingüística galega moi dinámica, en evolución, e contando cun modelo que non xera conflitos. Que conflitos che suxiren estas palabras? Se ignoramos que vivimos nunha situación de diglosia permanente, esas palabras poden ser moi bonitas na teoría, mas se baixamos a realidade e percibimos como a xente, como digo, percibe a lingua e os prexuizos que aínda laten en boa parte da sociedade, vemos que compren políticas, non vou dicir valentes, sino máis realistas, porque o que vemos cos datos do IGE é que hai un declive do uso do galego. Daquela, como digo, se esa é a súa intención, acabar co galego, estando conseguindo. É que compre mudar, por suposto, toda a concepción. Eu creo que os políticos que nos dirixen o que teñen é unha concepción errada sobre a lingua e a onde queremos chegar. A sociedade quere esta lingua, contra o que poida pesarlles, porque é moi fácil, e aí é onde eu digo, pero para que serven se se consideran que non teñen competencia para cambiar as cousas? Daquela deberían demitir, porque se non a culpa é da sociedade, non? Se a culpa é do alumnado que non fala, esas crianzas, se a culpa é das familias, como pretenden apuntar, e é completamente falso, porque ademais vemos como existen familias galegofalantes que
curiosamente, hai unha alta porcentaxe de familias que se dirigen aos seus fillos e que educan en galego, máis que o ensino está actuando como agente desgaleguizador, que regresan, as familias perciben que os seus fillos regresan á escola ao pouco de ingresar nela falando castellano. Daquela non é un problema das familias, é un problema da esfera pública. O ensino é materia da Consellería de Educación, o ensino é materia e competencia da Xunta. Daquela non podemos buscar responsáveis na esfera privada que onde pretenden relegar o galego, non? As familias que o falen, as familias teñen obriga de falar o galego, máis no ensino, porque no ensino onde precisamente se atopa esa eiva e é onde teñen eles competencia para cambiar as cousas. Obviamente, non nos imos meter a que lle falan cada un na súa casa como se lle falan inglés. Nós non vamos a perseguir a xente, non? A Xunta non pode perseguir a xente, non pode botarlle a culpa, polo tanto, nin aos inmigrantes, nin, como fixo recentemente o Conselleiro de Xustiza, dicir que na Administración de Xustiza non se usa o galego porque non queren os abogados nin queren os clientes. Iso é completamente falso. Como dicía antes, o que hai que dotar de recursos materiais na Oficina Xudicial para que os funcionarios poidan traballar en galego todos aqueles cando se lles pida, ademais conforme a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, que o trámite dun procedimento xudicial sexa en galego. Iso é o que teñen que facer, porque é competencia súa, é facer todo o posible na esfera pública. Da esfera privada xa é cousa nosa como cidadáns. Agora, eles teñen que intervir, e teñen competencia para intervir na esfera pública, e é precisamente para dotar de prestixio ao galego, poñendo todo tipo de recursos, mas non derivando, non canalizando a responsabilidade a outros, porque iso é máis fácil, dicir que outros teñen a culpa, porque no fondo o que veñen a demostrar é que son os incompetentes daquela. Pensas, Elsa, na liña un pouco do que comentamos, e desta emerxencia lingüística a raíz duns datos que falan de que que prácticamente dentro duns anos pode desaparecer a porcentaxe de rapaces menores de 15 anos que falen a lingua propia. Pensas que hai unha concienciación real da sociedade que está aletargada, que non lle importa, que, como comentaba, sí que lle importa a cuestión do galego fale ou non? É dicir, até que punto vemos unha sociedade comprometida? Vemos unha sociedade que está preocupada, pero que a nivel individual non se pode facer máis que o de falala. E moitas veces vemos, nós que somos galegofalantes conscientes, vemos que é unha continua traba falar galego en determinados espazos. Por iso pretenden relevalo á esfera privada. É moito máis fácil, non? Dicir que a culpa é das familias, como dicimos, pero os galegofalantes que o facemos conscientes e o facemos ás 24 horas, vemos como, por exemplo, na notaría, cando queremos facer útil a nosa lingua, e é válida, porque ademais ten un estatus de oficial, cando queremos, por exemplo, unha escritura en galego, dinnos que esperemos 2 semanas, que nos la mandan a traducir. Cando vamos a buscar un consentimento informado, porque necesitamos ser operados, resulta que non atopan ese consentimento informado. E estamos falando do SERGAS, o Servizo Galego de Sanidade Galego, non? Poño foco no galego. E resulta que non temos que esperar. Entón, que é o que percibe a xente? Que o galego non serve. Que o galego está ben, o mellor para falalo con amigos. Entón, se non se pon, se non facemos útil o galego non se fala. E non se fala porque na administración o mellor non se percibe como lingua de prestixio, non? E non se fala porque no fondo o que se ve en xeral é que non é máis que a lingua penalizada, como dicía antes. Hai que gardar, hai que esperar, hai que ser insumisos e demandala, non está nunca no rexistro da propiedade, por exemplo, cando imos buscar unha nota simple, non está un formulario en galego ao par do de castellano, cando o pides dinnos que non existe, pero non sabemos da súa existencia e temos que demandalo, e iso ao final cansa moito. Un galego falante, eu entendo que non pode estar pelexando continuamente, porque máis estás pelexando e perdendo tempo, penalizando e sendo sancionado por iso. Non fai falta máis que lembrar o cidadán de Rianxo que foi demandar atención en galego a un mostrador nun centro sanitario
e que acabou sendo sancionado, non? Despois de moitas voltas polo medio. Ao final, que o que percibimos como cidadáns? Que nos penalizan por falar galego, e iso, levado ao ensino, hai un estudo moi interesante de Miguel Rodríguez Carnota, que se chama Lingua, Poder e Adolescencia, que pon o foco no acoso escolar que viven as nenas e os nenos galegofalantes en zonas nas que pois o galego acaba sendo considerado un impedimento para sociabilizar e consideran o centro educativo como un espazo hostil. Isto dennos que levar a reflexionar que é o que está sucedendo, porque hai nenos e nenas galegofalantes que aínda así o están a facer, o están a falar, mas que perciben un entorno hostil, un entorno social hostil, porque no fondo tamén temos esos prexuizos. Esos prexuizos siguen aí, son contra o galego. E moitas veces son os nenos que lle chaman os nenos da aldea, de forma pexorativa, que non tiña por qué, pero son denostados por iso. E iso é o que fai que eles abandonen a lingua. E por iso tamén falamos de familias que, educando en galego, reciben os nenos de volta, recollen os nenos ao cabo dunhas semanas falando castellano e abandonando a lingua galega por ese acoso, por esa presión social. Por lo tanto, temos unha sociedade favorável á lingua galega, máis que necesita que se dean pasos, avances, percibir que a lingua é un espazo que suma, que se tomen medidas para facer posible a vida diaria ás 24 horas en galego, que é algo que percibimos dentro da mesa pola normalización lingüística que é imposible. Se nos puxeran a cada un de nós unha cámara, veríamos obstáculo tras obstáculo. A unha segunda parte, digamos, da nosa conversa, ademais de comentar pois todo o que estamos falando sobre a emerxencia lingüística, os datos do IGE e as solucións que poda haber ante esta situación. Bueno, unha das propias solucións comentádela no libro que agora falamos é Liberdade para o Galego, falar un pouquiño de liberdade, algo xa estiveches comentando desde o punto de vista da xudicatura, que é o teu ámbito. Liberdade para o Galego é un libro que está xa disponible en Laio Vento, na editorial Laio Vento, escrito, producido por ti mesma e por Marcos Maceira, o presidente da Mesa pola Normalización. Coméntanos un pouquiño pues esta liberdade, a idea do libro e un pouquiño como o estruturades. Sí, a ver, o libro efectivamente está editado por Laio Vento e está disponible en todas as librerías do país. En estes momentos está tendo unha gran repercusión precisamente derivado dos datos de agora que se acaban de facer públicos do IGE e tamén con anterioridade coa último informe do Comité de Expertos que avalía o cumprimento da Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas. Este libro precisamente ten as raíces tanto nos informes que periódicamente enviamos para o Comité de Expertos que é asesor do Consello de Europa e que analiza a Carta Europea, así como informes que tiñamos da liña do galego, sobre xoguetes, sobre o uso do galego no ámbito bancario, e tamén o poñemos en relación analizando a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, obviamente, pero tamén coas medidas que recolle o Plan Xeral de Normalización Lingüística que fora aprobado no 2004 por unanimidade por todos os grupos políticos que conformaban naquel momento o Parlamento. Estruturámoslo en 8 capítulos que vai analizando os artigos da Carta Europea, ensino, xustiza, ámbitos públicos en definitiva, non? Partimos da Carta Europea e o que vamos estudando é como revertiría a situación coa adopción de medidas que naquel momento no Plan Xeral de Normalización Lingüística se apuntaban. Porque no fondo, aquel Plan Xeral no que interviñeran creo que 1.000 persoas, alrededor de 1.000 persoas, que foran tanto intelectuais de todo tipo, como persoas tamén activistas lingüísticos. Estou lembrando daquela o presidente
da Mesa pola Normalización Lingüística, Carlos Callón. Todas estas persoas expertas en cada ámbito xa definían cales eran as medidas idóneas a desenvolver, tendo en conta as eivas que percibían dende eses ámbitos. Ámbito da sanidade, o ámbito da xustiza, abordaban todas as esferas públicas como tamén o fai a Carta Europea. Entón considerábamos interesante comparalas. E o que chegamos á conclusión, porque somos coñecedores da realidade, tendo en conta que a liña do galego, que é un espazo, un servizo de asesoramento gratuito que presta a Mesa pola Normalización Lingüística, a liña do galego, como digo, recibe anualmente unha enorme cantidade de queixas derivadas da imposibilidade de empregar o galego, que van dende a restauración, ao impedimento de restaurar os seus apelidos, ata situacións que teñen que ver coa vulneración máis grave, non, de dereitos lingüísticos propiamente en todos os ámbitos. E o que fixemos foi comparar na norma, é dicir, que o que di a Carta Europea e que di tamén o contexto actual legal sobre a lingua, que en boa medida o que ven a poñer, a titular o libro, non? Titúlase Liberdade para o Galego, pero poderíamos preguntarnos se hai liberdade para o galego, ou tamén reclamar liberdade para o galego con exclamación. Porque o contexto legal, aínda sendo conscientes de que hai situacións nas que se permite o galego, tamén é verdade que isto sucede na teoría, porque na práctica vémolo completamente ocultado ou directamente prohibido, como sucedía no ensino de materias, como dicíamos antes, como sucede con materias como matemáticas, física, química e tecnoloxía na secundaria. É dicir, que o que vemos comparamos a norma co que debería ser, que a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, e con que medidas poderíamos atallar os problemas, que o Plan Xeral de Normalización Lingüística do 2004, que na súa gran maioría as medidas que contén están en vigor, posto que lamentablemente non se fixo nada. Pouco se avanzou en materia lingüística. E máis, houve retrocesos, porque eu sempre digo que na Administración de Xustiza antes estaba o programa Libra, que permitía e contiña formularios e modelos en galego, e agora o Minerva Nox está pendente, e a materia pendente, e seguirá o sendo, da Consellería de Xustiza de introducir modelos e formularios en galego para que o funcionariado poida realizar as súas tarefas con normalidade en galego. Entón, isto é este é o libro, en definitiva. Abordamos as 8 esferas que nos parecen máis importantes da esfera pública. E tocades tamén un pouquiño a cuestión dos medios e do audiovisual. Necesariamente, porque hoxe en día estamos tan interrelacionados que os medios de comunicación non só serven para comunicarnos, sino tamén para relacionarse, non? As redes sociais, a lei do audiovisual, que hai un escasísimo, resérvase ao galego unha escasísima porcentaxe, e que ademais se incumpre. Lamentablemente, hoxe en día apenas temos acceso a produtos audiovisuais en galego, co cal non serve máis que para profundizar en que a lingua galega carece de prestixio. Comentábamos fora da antena un pouquiño en referencia, non, á Carta Europea e ao Plan de Normalización Lingüística de 2004, que son ambos ambas cuestións digamos que asinadas e de compromiso firme por parte tamén do Estado, digamos que está vendo, crees, un laissez-faire, non? Un incomplemento aí claro dun Estado que asina a favor dunha Carta Europea que quere recoñecer esas linguas minoritarias e que despois non fai absolutamente nada.
Efectivamente, a Carta Europea foi ratificada polo Estado español no 2001 no seu grao máis elevado, tendo en conta que a Carta dispón de 3 niveis de intensidade. Cada Estado escolle o grao de compromiso que adquire fronte ao Consello de Europa. No caso do Estado español, ratificou no ao máis alto nivel para, como digo eu, incumprilo tamén ao máis alto nivel, porque se falamos de xustiza, segue aí vicente o artigo 142 da Lei de Axuizamento Civil e o artigo 231 da Lei Orgánica do Poder Judicial, que en cada informe periódico que emite o Consello de Europa recomenda ao Estado español que elimine a prohibición que establecen estes artigos de as pexas, máis ben, non vamos a falar de prohibición, senón de pexa, de obstáculo, para que se tramite en lingua galega o procedemento á petición dunha das partes, que é o que establece a Carta Europea. No ensino, o que ven a demandarlle o Consello de Europa, tendo en conta que é materia da Xunta, o que lle ven a dicir é que elimine xa as restriccións, as prohibicións de impartir matemáticas, física e química e todas as demais en galego. Que esa prohibición é completamente absurda. Faremos fincapé nesta cuestión porque é altamente lesiva para o prestixio da lingua galega. E en moitas outras máis materias que se aborda na Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, o Consello de Europa chama a atención ao Estado para que o cumpra. É lamentável que en cada informe periódico que avalía cada 4 anos lle chamen a atención sobre as mesmas cuestións e que o Estado desoia estas recomendacións. É curioso. Deixa moito que desexar e dá pé a pensar que non estamos nun Estado democrático, cando o Consello de Europa lle está precisamente chamando a atención para que o cumpra, non? Compromisos, como digo, adquiridos no 2001 e que o Estado está facendo caso. Dicía que é curioso, non? Estou preguntándome un pouquiño a mí mesmo se non sería para o Estado máis fácil ter adoptado un perfil máis baixo, adquirir un compromiso máis pequeno. Non sei se neste caso, por exemplo, estados máis centralistas, como o caso de Francia, por exemplo, adquiriron un compromiso grau 1, e España, o Estado español, adquiriu un compromiso 3, como digamos un brinde ao sol para despois non cumplilo. Naquel momento, o que sempre me pregunto, non? Por que o fixo? Eu agradezo que o fixera, porque tamén así se evidencia cales son as políticas lingüísticas de machacar as linguas minorizadas. Mais naquel momento eu calculo que sería por esa política europeísta do Estado español de ser máis europeo que ninguén, e entón todo o que lle plantaban diante de que soase e que cheirase a Europa, eles asinaban e ratificaban sen problema, sin ningún tipo de sen filtro, reparo, non? Sen reparo, exactamente. Mais supoñendo tamén que nunca se lle ia a obrigar a cumprilo, porque a Carta Europea non deixa de ser un instrumento, sí, ratificado polo Estado español, mais que o Consello de Europa non ten non adopta medidas coercitivas, todas elas son nas recomendacións. Entón, por iso, naquele momento, España, o Reino de España, ratificou todo canto se lle puña adiante, porque querían ser os máis europeos, mas tamén coñecendo que eso xa se vería se se cumpría ou non. É lamentável, no fondo, que ratificando ao máis alto nivel tamén sexa incumprido ao máis alto nivel. Nos quereríamos que fose diferente, porque evidenciase ao final nos foros internacionais que o Estado español non é tan democrático como pretende selo. É moi interesante, xa estou acabando, Celsa, a túa óptica sobre a xudicatura, porque estamos afeitos a escoitar sempre pois os típicos focos, non? Sobre a educación, sobre a sanidade, digamos un pouco sobre o acceso tamén a un lecer ou digamos outros ámbitos que os propios medios de comunicación,
a cuestión das redes, do audiovisual que falábamos antes, mas estás dando unha óptica moi interesante tamén a cuestión da xudicatura, que non está, pois digamos, tanto no relato, na opinión pública. Entendo eu que, por exemplo, tampouco é un requisito, ti que estás aí ao corrente, non é un requisito o galego para ser xuiz exercer na Galiza. Efectivamente, nada máis que un mérito, como tamén o é o coñecemento do dereito foral galego. Nada máis que mérito, polo tanto non é un requisito para exercer como xuiz en Galiza. Nos pedimos que se corrixa, porque no fondo o que ven a ser é unha eiva importante. Cando estamos nun estrado e o xuiz non entende, aí provócase unha disfunción, non? E é fundamental que o xuiz non só nos entenda nós como profesionais, sino que tamén entenda os cidadáns para impartir xustiza do mellor xeito posible. Entón, non é o primeiro caso que se dá que hai unha falta de entendemento de palabras que se non se percibe, non só é cando se declara nun estrado, non é só como o fai, sino obviamente que é o que di. Cambian moito as percepcións de algo. O xuiz pode levar a un malentendido, non? O que está dicindo unha testemunha. A min chamaba a atención, por exemplo, o caso dunha persoa maior que estábamos nun proceso de incapacitación, e eu preguntábame ata que punto a persoa, unha señora, digo, bella, non? Con facultades mentais alteradas, e ata que punto eu estaba preguntándome se entendía a xuíza, porque se percibía na señora unha confusión, xa non só porque tiña un allamento mental, senón porque estaba con unha imposibilidade de entender que lle estaba dicindo a xuíza que lle estaba falando en castellano cando esta señora era galego falante. Entón, aí onde se ve tamén unha falta de humanidade. Xa non vamos a falar de dereitos lingüísticos, que conste que os dereitos lingüísticos son dereitos humanos. Isto é o máis importante, non? No fondo, si que nos expresamos nunha lingua, reivindicamos poder vivir nela, no fondo que estamos exixindo é o cumprimento a non vulneración dun dereito lingüístico, como é poder expresarse libremente con espontaneidade na nosa lingua e non teñamos que acudir a outra. E é fundamental que na xustiza isto se materialice con un coñecemento profundo da nosa lingua por parte dos xuíces, como tamén o é por parte do funcionariado. Eu que traballo, que exerzo na comarca de Vigo, en todos os procedementos solicito a través dun outro sidigo, mediante un outro sidigo, solicito que o procedimento se tramite na lingua galega. Moi poucos xulgados o tramitan. E tenme pasado, concretamente, no xulgado de Ponteareas, no que unha funcionaria, unha letrada da Administración de Xustiza, unha secretaria judicial que se chamaban antes, me recoñeceu que non o podía facer porque carecía de medios, non tiña o programa informático, mas que, sobre todo, á luz do que dispón o artigo 142 da Lei de Axuizamento Civil, de que non tiña obriga. O que choca coa disposición da Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas. E aí onde eu quería chegar. Está ben que me recoñezan que carecen de medios e que carecen tamén de disposicións favorables, porque temos, como digo, unha Carta Europea que dispón algo e que o Estado non modifica a norma, a pesar, no último informe o Consello de Europa chamaba a atención a España porque dicía que a Lei Orgánica do Poder Xudicial fora modificada dende o último informe, creo lembrar que 15 veces. E dicía que 15 veces tivera a oportunidade de modificar o artigo 231 desa norma da Lei Orgánica do Poder Xudicial. É dicir, 15 veces esquecera, entre comiñas, de modificar o artigo dende que lle chamaran a atención no último informe. É lamentable que esteamos no século XXI con unha administración de xustiza aínda tan de costas
a cidadanía. E isto percibe a cidadanía. Moitas veces preguntan se poden falar galego no estrado, ata onde chegan os seus dereitos, en definitiva. Recentemente tivemos un cidadán que, tendo que ir declarar polo falecemento da súa esposa nun xulgado, pediulle a funcionaria que lle tomara a súa declaración en galego. E ela, moi alterada, dixolle que nin pensaba facelo. É dicir, que esas denegacións, ademais, nunha situación de especial vulnerabilidade, porque estamos falando do falecemento da súa esposa, non? Nunha situación pois que realmente aí é onde se percibe a falta de humanidade, como digo, nun momento tan grave, tan delicado, que se lle denegue os dereitos humanos a unha persoa que o está reclamando no exercicio dos seus dereitos. Chama a atención e seguimos nunha administración de xustiza moi de costas a esta demanda social, tamén unha demanda social non só pola cidadanía, sino tamén polos operadores jurídicos que dende fora traballamos, porque podería chamar a atención, pero hai moitísimos abogados e moitísimas abogadas que estamos realizando as nosas tarefas en galego, por escrito, coas nosas demandas, coas nosas denuncias, e tamén no día a día. Chamaría a atención concretamente do Departamento Xurídico do Concello de Vigo, que son un servizo de normalización, un servizo de asesoramento xurídico que presta, que fai os seus informes en galego, que iso tamén fai que crea, non, unha esfera a favor do galego na administración, cando acuden aos xulgados e fan as exposicións en galego, e non o fai así, que iso chamame moita atención, o gabinete xurídico da Xunta. O gabinete xurídico da Xunta depende de que abogado queira facelo, se queira facer en galego ou non. É normalmente falando en castellano. E é triste que precisamente a Xunta, os seus abogados, fagan os escritos, fagan as defensas en castellano, non o fagan en galego. E é un síntoma máis da falta de normalización. Aí onde teñen que actuar, aí onde teñen competencia, por exemplo, tamén a Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Consellería de Xustiza. Por que non actúan dando exemplo cos seus abogados, falando en galego, nos xulgados? Penso que sería un exemplo para a seguir, como fai tamén o Concello de Vigo, con total normalidade en galego. Supoño que o teu caso, Elsa, pois é un caso tamén de perseverar, de loita e de moitas veces tamén de, bueno, xa virás un pouco de volta de todas estas historias, pero digamos que tamén de verse ás veces sinalada como esta abogada tan rara e especialita. Isto comentámoslo moitas veces con outras compañeiras que tamén o usan. Afortunadamente, mira, se o falamos en petit comité, non, ainda que sexa petit, non é tampouco pouca cousa, non? Porque vas coñecendo que máis profesionais se desenvolven as súas tarefas en galego, as súas actividades. Entón, xa non somos tan raros. Ao final, o que pudera ser como veo a abogada que fala galego, pode dar pé a confusión, porque o mellor xa non somos unha, xa somos moitas máis. Que ben. Afortunadamente non somos tan poucas. Cando menos falo da cidade de Vigo, somos bastantes. E a última, Elsa, por que comprar liberdade para o galego? Que pensas que, despois de tamén de moitos libros, de moitos ensaios sobre a realidade sociolingüística, que pode achegar de diferente este libro? Por que recomendarllo aos nosos ouvintes? Pois, basicamente, porque darase conta, sexa galego falante habitual ou non, darase conta da inmensa cantidade de normas que impiden falar galego ou usalo. Por iso mesmo que dicía antes, máis ben cuestionase a liberdade do galego. E cando deixen de poñernos a bota en riba, será cando o haxa. Aquí os leitores atoparán materias que probablemente lle interesen, porque como dicíamos antes, un libro que está estruturado por temas. Se lle interesa que pasa na Administración de Xustiza, pode ir a ese capítulo e informarse de cales son as normas a favor
ou cales son tamén as normas que pexan, non? Na administración de xustiza, na administración pública, se temos ou non dereito a recibir atención oral e escrita en galego, que pasa co procedimento administrativo cando a administración do Estado inicia un procedimento en castellano se nós temos dereito a solicitalo en galego. En fin, aborda todo tipo de espazos, a sanidade, o lecer, o audiovisual. Polo tanto, a quen lle interesa a lingua galega vai ser un libro que lle poida aprezar, e aquelas que pensen que o galego está en todos lados e que está xa normalizado, comprobará que non, que aínda queda moitísimo por facer, moitísimo por avanzar na cuestión da normalización lingüística nunha sociedade que cada vez é máis consciente, cada vez recibimos máis queixas na liña do galego derivado disto, de que aos poderes públicos, que son os que deben garantir, os primeiros que deben garantir os nosos dereitos lingüísticos, tamén son os primeiros en conculcalos. No ámbito bancario, no mundo da empresa, tamén recibimos queixas, mas é concretamente o Sergas, que, como dicía antes, é o Servizo Galego de Saúde, non? Onde máis queixas se registran por neglixencia, por pasotismo deste servizo. E aí onde, volvo a dicir, e aí onde ten que traballar a Xunta, aí onde teñen que traballar os seus conselleiros e o secretario xeral de Política Lingüística para facer posible o uso do galego na sanidade. Hai moitísimos campos, polo tanto non podemos trasladarlle a responsabilidade da sociedade. Hai moito que facer na esfera pública. Despois cada un poderá entón escoller en liberdade, pero non haberá liberdade ata que se dean as circunstancias de igualdade, de facer posible, de materializar a escolla. Non podemos falar de liberdade lingüística cando partimos dunha desvantaxe histórica contra a lingua galega. E hai moito que combater en prexuízos, e hai moito que facer, é moitísimo que facer no campo do poder público. Por lo tanto, a culpa non é dos inmigrantes, a culpa non é das familias, a culpa non é dos abogados que non falan galego, nin dos clientes que teñen medo a falalo por se o xuíz os amoesta, non. A responsabilidade, a pelota está na Xunta, nos poderes públicos, que teñen moito que facer, que para iso teñen as competencias e para iso contribuímos cos nosos impostos a que isto cambie. Os nosos impostos teñen que servir para que a lingua galega se normalice dunha vez por todas e non teñamos que andar mendigando, nin que se demoren as nosas escrituras, nin que os nosos consentimentos informados teñamos que volver outro día nas nosas operacións. Non, nós queremos vivir igual que está vivindo agora mesmo un señor en Murcia. O outro día, justamente, falando cun amigo meu, comentaba que efectivamente, a hora de comprar un piso, as escrituras en galego que lle demoraban varias semanas, co cal se queres ou tes presa directamente, tes que recorrer a escritura en castellano. Exacto. Iso é o que está sucedendo, sí. É curioso porque por unha parte temos unhas notarías que parece que non teñen un persoal capacitado para redactar en galego unha escritura. É certo que pode ter certa complexidade técnica, mas son linguas romances e prácticamente a mesma non son moi diferentes, non? Os tecnicismos, pero por outra temos unha educación que se di que cando remata o ensino regrado teñen que ter competencia nas dúas linguas. Entón algo pasa. Entón, daquela non é verdade que estean rematando os estudos o alumnado da educación regrada con competencia nas dúas linguas, porque despois nas notarías, e digo nas notarías e podemos irnos a outros espazos, nos que tamén deben de prestar servizo en galego, non teñen competencia ou non se sinten capacitados para tela. Daquela algo sucede. E iso é o que no que deben traballar. Non só poñer cartaces aquí aténdese en galego, iso está moi ben, sino capacitar a xente e normalizar a lingua onde secularmente estivo tan relegada como é a administración de xustiza ou as notarías, sin ir máis longe, porque temos que lembrar que no século XVI os escribanzos daquela notarios foron obrigados
a pasar o exame en Toledo con modelos, con formularios, con modelos notariais en castellano. E daquela foise abandonando a lingua hasta estes momentos. A lingua galega tamén está moi oculta nas notarías. E por iso só a demanda social removerá esta situación. É verdade que e é lamentable que teñamos que agardar esas 2 semanas. Eu sempre falo da penalización, de que non deberíamos, non temos obriga de soportar esa ralentización de que impide a escritura en galego. Debería haber a un momento, e vostede en que quede a escritura en galego, sen problema. Mañá mesmo temos o borrador. Iso como tiña que funcionar para falarmos dunha sociedade normalizada. Senón o outro é unha falta de democracia, falta de liberdade para exercer os nosos dereitos. Pois Elsa Quintas, vicepresidente da Mesa pola Normalización Lingüística, abogada, moi activa a nivel lingüístico, escritora tamén, como estamos a ver, lembramos contigo este libro, Liberdade para o Galego, que xa está disponible na editorial Laio Bento, e lembramos tamén, como fixemos o día que recibemos en estudio a visita de Marcos Maceira, o presidente da Mesa, a Mesa.gal, a Mesa pola Normalización Lingüística, a maior asociación do país. Podedes aí entrar, botar un ollo, e se queredes afiliarvos tamén tendes Liña do Galego, a mesa.gal/Liña do Galego con NH para calquera queixa, que xa fuches tú comentando, xa fuimos falando un pouquiño das diferentes situacións que poden suscitar unha queixa por vulneración de dereitos lingüísticos. E tamén lembramos, por último, a convocatoria de Queremos Galego para o domingo 17 de novembro, para quen queira esa convocatoria a raíz dunha emerxencia lingüística extrema detectada despois dos datos do IGE, baixo ese título Mudemos de rumbo, o galego ten futuro. Elsa, 1 millón, graciñas, obrigadísimo polo teu tempo. Obrigada a vos por permitirnos falar. E ata cando queiras, un placer. Un placer. Chao, chao. Moi ben, pois minutos moi interesantes con Elsa Quintas, esta abogada vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística, que ven de escribir ese libro en coautoría con Marcos Maceira, Liberdade para o Galego. Con ela tocamos moitos puntos, foi interesante especialmente, creo que vos gustou. A min polo menos sí, ese apartado dedicado á xudicatura, do que tan pouco se fala e do que Elsa ten tanto coñecemento. Vamos a ir acabando por aquí, lembrándovos que estamos nas redes, en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast, aí podedes nos escoitar 24/7, sempre que queirades. Comentádenos todo o que vexades, que vos gustou, que non vos gustou, propostas, suxerencias, queixas, a galiportuspodcast@gmail.com. Estamos en Facebook, en Twitter, en Instagram. Próximamente, a ver se subimos os episodios tamén a YouTube. Temos aí varios proxectiños na cabeza tamén para facer algún programiña con audio e tamén con imaxe, como non para os da Contorna, Radio Ariz. Sen Radio Ariz non sería nada posible. 107.2 da FM, o programa saio todos os sábados de 12 a 1, redifusión os sábados ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. Estamos aquí, como sempre, co bo facer de Carlos nos mandos técnicos. Hoxe marchamos cun tema que nos recomendou Elsa Quintas, coa que vimos de falar, a nosa protagonista. Trátase do Encerellado de Berlai. Graciñas, obrigado, ata a próxima. Chao, chao. Hoy voy a entrarte a furar. Tanto me tiene, me voy a ceibar. Y a los pocos más llegué a ti. Como quien tal te voy a hablar. Hola, ¿cómo te va? ¿Y todo bien? Oh. Yo vine a ver si botabas un pie. Y aún bien que me atreví, y
bien que m'atreví, y un bien que m'atreví, y un bien que m'afouté. Y me respondes en gallego, toda mi ropa va para el suelo, como enchuparse en un balde de agua fría, y tu mirada tan hechiña, no parecías de la aldea, serás del bloque o de marea, causa Galiza de Anova, compromiso no doy hecho con esto de los partidos, me tenéis encerellado, me tenéis encerellado, a día lleváis encerellado, me tenéis encerellado, ay mi Dios. No sé bien qué me está pasando, me tienes en el papo, tú matas y yo esfolo, me estás mirando loco, mueves mis marcos todo. Y entré en un mundo novo, de todo ten máis cores, los merlos xa me cantan, e os teus ricos licores, e abrazo a memoria, recuperei a lingua, e aprendí a quererme, e hace son reintegracionista. Y entré en un mundo novo, e todo ten máis cores, e os merlos xa me cantan, e os teus ricos licores, e abrazo a memoria, recuperei a lingua, e aprendí a quererme, e a tua lingua na boca ti.